Ti estás como a min, Non fai falta que diga nada, non? 12:30 en Muxía estamos a 16 grados. Se fai aire ou non, xa o vedes vos, non teño máis que decir. E agora vamos pa Coruña, claro, a cidade do Nordeste, aquí. Pois esta fin de semana fun a un monólogo, a verdade, estuvo moi guai. Que pasou, Adras? Ai, o tempo! Estamos en Noia, 1:30 do mediodía, a 20 gradiños, e o resto da semana a cousa vai ir a máis, que hoxe é o día fresco, ben desconxeado, pero é que o resto da semana rozaremos os 30 graus, así que o xeadiño case que podemos leválo para a praia. Está, non? Bueno, pois iso que como che comentaba, que esta fin de semana recomendo che moito, estaba moi ben o monólogo, a verdade. A ver, aí está. Bueno, pilladesme aquí apañando unhas cerexas, son miñas esta árbore comprei no outro día. Mirade, son as 12 da mañá, estamos aquí entre Chantada e o Sabiñao, neste enclave maravilloso que é Belesar. E temos agora mesmo 17 gradiños de temperatura. Que pasa? Pois que temos o día un pouco nubrado. Eu digo unha cousa, se queda así, parámonos a seguir colleitando cereixas, e se sai o sol, que poida que saia, chimpámonos ao río. Que vos parece? Luces, grabando. Ai, Dios mío, que eu quería facer un videoclip aquí en Portonovo con esta maravillosa paisaxe cando son as 5 da tarde. Hai 24 grados, pero tamén hai un vento. Vaya vento, que levo area ata no carné de identidade. Teño mala sorte para eso. Oxe que viñen ca toalla. Ai, pero eso sí, bonito é o que está escrito máis, Oli, oxando de sombra en sombra porque que calor fai, que eixaredes vos os de Salceda de Caselas da semana que temos do lunes, que temos 25 grados. E digo eu, ca de playas que hai en Pontevedra, nesta provincia na que estou facendo que non estou na playa? Pois vou me teletransportar, a ver se funciona. A Son Goku saía ya a primeira, Atravesei unha nube brillante, atravesei. Funcionou! Trouxome aquí, non sei o que é, se inteligencia artificial ou que ata a praia desa mila, vou por dicir unha cousa, Aunque os termómetros marcan 22 grados a esta hora, hai un vento que sopla que non presta nada e non está moito día de praia, aínda que xentiña hai polo menos paseando e hai algún valente que se quixo meter ali. Eu tiña pensado meter os pés na auga, que dis que está a 17 grados, pero creo que vai quedar para outro día porque este vento, como digo, ben frío e non me vai prestar moito. Hoxe non, pero para os vindeiros días parece ser que ven aínda bastante máis calor, imos pasar dos 30 graus, así que non está de máis hoxe recordarvos algúns deses consellos para sobrelevar mellor este calor que vai facer nos vindeiros días e non poñer en risco a nosa saúde. E atención, atendede todos e tomade boa nota porque non só serve para nós os que estamos hoxe aquí ao lado da praia, os que vivimos, os que viven, mellor dito, cerca do mar, senón tamén pro interior. Por exemplo, ocórrese a min en Ames, nos exteriores do plató da Galega, Emilio, aí xa fai falta sacalo a vano ou venta como aquí. A ver, como está a tarde hoxe? No, aquí, mira, dixeches o de ventar, María, que tal? Xusto ese momento meteu un refachiño así ras, pero digo, o que está en Samil son eu, ata ese momento estaba aquí con Andy, o operador, e digo, mira que raiolaza temos por acá. 19 graus de temperatura, case 20, unha maravilla. De feito, estas conexións son das que máis nos gustan facer nas tardes cando comezamos o programa para que pensedes na casa que ben estamos ou que mal en relación a outros locales. Pero eso, pa un ceo azul maravilloso, estou no medio da selva, case, mira aí atrás. Que me van a fastidiar a estampa? Que? A ver, meu home, pero eu entendo que ti estás acostumado a estar dando tempo aí dende a rúa, porque estás percorrendo o país para contarnos todas as historias, pero xa che pedín que a ver se estos días me podías acompañar a contar as historias aquí dentro do Plató da Hora Galega. O programa xa comezou e ti non estás aquí. É que me tiña que despedir de alguma maneira de que foran 15 días do rol de reporteiro, vale? Pero ti non te preocupes, pecha os ollos, ti pecha os ollos, que xa... Pois eu pecho os ollos a ver se Emilio aparece. Mentras agardamos a que veña aquí ao Plató da Hora Galega, a verdade é que temos que falar de tempo e de tempazo, máis ben que chega esta semana. E moito ollo porque é verdade que hoxe xa dicían os nosos reporteiros que facía así un pouco de vento algo desagradable, que traía un pouquico de friaxe, pero atentos porque inda que hoxe tivemos esas 22, entre 25 graus,
o que ven a semana é moito mellor. Os termómetros ponse en vermello total e mirade, porque para o martes, para mañá, agardase uns 32 graus de máxima, o mércores 33 e subindo de cara a fin de semana, xoves 35 graus de máxima e as mínimas tampouco están tan mal, entre os 7 e os 8 graus. A ver, Emilio, ai que xa veño Emilio. Espera que me caen os pantalones. Ven, Emilio, pa aquí, meu Deus, que estou falando eu aquí de que as temperaturas que veñen para esta semana, a verdade que son boísimas. Benvido ao Plato da Hora Galega, Pensabas que non Guillín. viña? Eu pensaba que non viñas, eu convideiche a estar aquí e vexote na rúa, digo, pero este home... Tiña que despedir do rol, pero aproveitando que falas de que veñen tan boas temperaturas, e máis, iso vai nos vir ben, tamén contamos yo a todo